Domingo de Ramos e inicio oficial da Semana Santa. En Ferrol, As Palmas e os Ramos encheron unha vez máis a Praza de Amboaxe para a Beizón. Saíron os pasos da Burrica e de San Xoán Evangelista, pero unha bategada obrigou a suspender a procesión. En Vigo, milleiros de fieis participaron na coñecida como Procesión da Burrica. Os nenos son aquí, como en moitas procesións de Galicia, os principais protagonistas. Acoden a recibir a bendición das palmas ou dos ramos de oliveira. Con este acto, a Igrexa conmemora a entrada de Jesús en Xerusalén. O temporal concedeu unha tregua na Mariña e puido saír a procesión en Viveiro. O paso da entrada triunfal de Jesús en Xerusalén fixo o seu percorrido habitual, dende a Igrexa de San Francisco ata a Praza Maior. Nenos e maiores con palmas e ramos de loureiro acompañan todos os anos a esta procesión, unha das máis significativas da Semana Santa Internacional de Viveiro. Na Mariña, Viveiro vive tamén a súa Semana Santa ao grande. Xa se poden ver os primeiros turistas visitando a vila. A ocupación hoteleira supera de momento xa o 90%. E que a de Viveiro é unha das Semanas Santas máis antigas de Galicia e ademais ten a declaración de interese turístico internacional. Viveiro comeza a recibir os primeiros turistas. Esta mañá viámolos visitando a carpa museo da súa Semana Santa, na que se exhiben os pasos que desfilan en procesión. A los amantes de Viveiro y lo que es la comarca y Galicia, vamos, lo más representativo de Galicia, pero estamos aquí en la zona, en un hotelito que hay aquí cerca. Me parece muy bonita y la estoy disfrutando porque ocurre que yo a la semana ya de Santa de Málaga no voy, ya estoy muy cansada y muy mayor y ya la tengo vista. Nosotros esto ya lo conocemos, pero por vir pasar un pouco o rato e ver a familia, ver por aquí os seus amigos. Agárdase que durante esta Semana Santa máis de 15.000 persoas acheguen ata esta vila para coñecer unha das Semanas Santas máis antigas de Galicia. A súa singularidade fixo que acadara a declaración de interés turístico internacional. En Viveiro tuvo continuidade sempre. Estas pilares de dominicos e franciscanos precisamente nos deixan un legado importantísimo de imaxinería do século XV, nos deixan un legado de imaxes articuladas que non as hai en outro tipo de cidades. As reservas hoteleiras xa superan o 90%. O aluvión de visitantes chegarán a Ponte Festiva, días nos que se concentran tamén a maioría das procesións. Para nós, e sempre o decimos, é das semanas máis importantes que temos no ano. Dadevos conta que realmente concentramos nunha semana moitísima xente. Temos moitísimos visitantes, xente que ten unha segunda residencia en Viveiro e que ven a pasar esa semana aquí. O Brao, sí, realmente é unha época moi boa, pero estamos a falar de 2 meses. Semana Santa é concentrar todo iso nunha semana. Xunto ao amplo programa de actos litúrxicos e procesionais, a cidade tamén oferta de xeito paralelo un amplo abano de actividades culturais, entre elas a visitas guiadas ao centro histórico que arrancan esta tarde. Os turistas comezan a encher Viveiro e Ferrol atraídos polas súas Semanas Santas, ambas distinguidas coa declaración de festa de interese turístico internacional. En Viveiro superan xa 90% de ocupación e en Ferrol, onde esperan alrededor de 300.000 visitantes, moitos hotéis están xa completos. Os fieis están pendentes do ceo para que a chuvia non desluza o percorrido das procesións. Festivos de Semana Santa, monumentos, gastronomía e as paisaxes da costa e do interior son os principais atractivos. En Ferrol e Viveiro as olladas están postas no ceo para ver se a chuvia respecta as previsións. Además, hombre, lo que más me impresiona la ciudad en sí misma, ¿no? Toda la cultura que tiene, toda la arquitectura, todos los edificios, la catedral. Viajamos mucho y es nuestro sitio preferido, Viveiro. Nos parece precioso. Al lado de, yo qué sé, no sé, estuvimos en la Bretaña, en muchísimos sitios del mundo, y es que no hay nada tan bonito como esto. Pero sen dúbida, entre as localidades, como dicimos, máis visitadas esta Semana Santa estarán Ferrol e Viveiro, cuxas procesións están entre as máis populares de Galicia. Non en van están declaradas de interese turístico internacional. Imos ata Viveiro en directo, Raquel Rosa moi pendentes en doceo, queremos saber cal é nestes momentos o ambiente.
Hoxe é día grande aquí en Viveiro, Marta, e iso nótase agora mesmo. Veciños e turistas gozan desta hora do vermú, o aire libre e, como vedes, con sol. Ao longo da mañá vimos chover, bategar e tamén predominancia de nubes. E que este tempo típico da primavera non está a afastar os turistas. Aquí a ocupación hoteleira sitúase xa, atención, no 93%. E que vai pasar coas procesións? Estes serán, hai 3 citas moi importantes: ás 8 da tarde a da última cea, ás 10:30 a do emprendimento e ás 12:30 a de rendición. Dinden de Asunta da Cofrarías que, pase o que pase, eles van tomar a decisión no último momento, pero que agardan que o ceo lle respete, como ven acontecendo todos estes días. A cámara ao pescozo e o roteiro da cidade na man delátaos. Centos de turistas pasean xa polas rúas empedradas do centro histórico de Viveiro. Veñen atraídos pola tradición das súas procesións, pero tamén pola paisaxe da comarca e a gastronomía. Moitos repiten e o tempo con chuvia non os condiciona. Pero me han dicho que va a ser bueno a partir de ahora, de hoy. Sobre todo eso, nos gusta el ambiente, es muy bueno. En Semana Santa las noches son muy bonitas también. Viajamos mucho y es nuestro sitio preferido, Viveiro. Nos parece precioso. Al lado de, yo qué sé, no sé, estuvimos en la Bretaña, muchísimos sitios del mundo, y es que no hay nada tan bonito como esto. Me atrae más el monte y el paisaje y, bueno, lo de siempre. Y la comida, claro. Estamos afeitos a este tempo e moi ben. Ver toda la parte antigua y si no da tiempo ver alguna procesión, si el tiempo lo permite. A Semana Santa de Viveiro celébrase de xeito ininterrompido dende hai séculos. A antiguidade das súas imaxes e a singularidade das súas procesións fan desta vila un dos destinos preferidos dos viaxeiros que escollen Galicia nestas datas. Galicia vive hoxe un dos seus días grandes da Semana Santa, uns festexos que se celebran con especial intensidade en Ferrol e en Viveiro, que posúen esa distinción de interese turístico internacional. Raquel Rosa. A singularidade, Marta, da súa imaxinería e a súa riqueza, tamén esa tradición secular ou a implicación dos milleiros de cofrades son algunhas das características desta Semana Santa de Viveiro que, como cada ano, independentemente de que chova ou non, atrae a milleiros de visitantes que esta tarde queren gozar e vivir aquí en directo desas 3 procesións que protagonizan este Xoves Santo. Milleiros de persoas ategan a esta hora tamén a localidade de Ferrol, a que ti facías referencia. Ali nestes momentos o bullicio dos turistas mestúrase coa devoción, unha devoción que se estende unha vez máis tamén ata Santiago de Compostela, que ao longo de todo o ano un atractivo turístico da nosa comunidade, e que este ano chega ademais ata Bezanzos, que por certo están estreando a súa Semana Santa como de interese turístico de Galicia. En Viveiro, as celebracións da Semana Santa están entre as máis destacadas de Galicia. Ás 8 da tarde dará comezo a procesión da Última Cea, que sairá da igrexa de San Francisco. O paso principal foi creado hai máis de 200 anos polo artesán Juan Sarmiento. Ás 10:30 terá lugar a procesión do prendemento e pasada a medianoite a máis recente a da Misericordia. Hola, boas noites. Ferrol e Viveiro encetan os días grandes das súas Semanas Santas declaradas de interese turístico internacional. E a pesar do tempo inestable, as dúas vilas son xa un fervedoiro de devotos e de turistas. Monumentos, gastronomía e paisaxe completan a oferta turística nestes días festivos en Galicia. Outra gran protagonista da xornada é Viveiro. O Xoves Santo vivese con intensidade nesta vila que celebra a Semana Santa dende ininterrompidamente o século XIII. Iria Soengas, aí a chuvia tamén pode poñer en perigo as procesións. Pois Itati, polo de agora xa obrigou a que se suspendera a primeira, que era a primeira das procesións deste Xoves Santo, a da Última Cea. Con todo, centos de persoas seguiron agardando na rúa a espera de que se confirmase definitivamente que se cancelaba esa procesión. Moitos deles están a pasar a arestora por esta carpa onde están expostas as tallas que conforman algúns dos pasos que terían que ter procesionado. A arestora segue chovendo, pero dende as confrarías e tamén os visitantes que pasan estes días en Viveiro agardan que o tempo poida dar unha tregua para que alo menos poidan sair as outras dúas procesións que completan o programa deste Xoves Santo. Serían a do prendemento, con saída prevista ás 10:30, e a da Misericordia, que sairá, se o tempo permite, ás 12:30. Un amplo programa relixioso que atrae a creentes, pero tamén a moitos turistas que aproveitan estes días de vacacións para vivir o ambiente da Semana Santa en Viveiro, unha Semana Santa declarada de interese turístico internacional dende o ano 2013.
Diferente ou non, en Viveiro imposible non vivir a paixón. As persoas abarrotan as rúas atraídos pola solemnidade das procesións, xa sexan veciños ou visitantes. E cada ano veñen máis, atraídos por unha Semana Santa de interese internacional, as máis antigas de Galicia, pero tamén pola paisaxe e a gastronomía da comarca. Es un pueblo muy agradable, sí, las vistas, luego todo lo que tiene alrededor, paisajes y la comida. Se come moi ben. O tempo é sempre unha variable nesta época e nesta zona norte. Galicia, a calquera hora chove, a calquera hora canta sol. Andamos aquí sin paraguas ni nada, con unha raioliña que saiu. Non sei, a xente mellor espera cousas que non son propias da época. A choiva e choiva en primavera xa se sabe, chove e chove. Pero moitos dos que veñen non se deixan intimidar pola climatoloxía e repiten. No, llevamos ya viniendo desde que éramos pequeñitos. Por el tiempo no es. Esto pues no, nos gusta el sin más. Creo que también la familia, tenemos aquí parte de la familia, está bien. Y el pueblo nos gusta, es muy bonito. Viajamos mucho y es nuestro sitio preferido, Vivero. Nos parece precioso. Sí, venimos todos los años. ¿Y por qué? ¿Qué tiene Vivero? Tiene de todo. Galicia en general es precioso. O tempo non condiciona os visitantes, pero sí a saída das procesións. Se as nubes non acompañan, sempre queda a posibilidade de visitar a carpa, na que se exhiben algúns dos pasos da rica imaxinería de Viveiro. Pero alén das procesións en Viveiro, os turistas poden desfrutar de moito máis cado que ten que ver coa Semana Santa. Vexan. Ainda que o paraugas é un compañeiro inescusable estes días en Viveiro, os centos de turistas que acudiron á cidade mariña están a desfrutar con toda a intensidade da Semana Santa. Por exemplo, con estas visitas guiadas que os levan a coñecer a zona histórica e os aspectos máis descoñecidos da historia vivariense. A Semana Santa de Viveiro atrae cada ano milleiros de visitantes e máis dende que foi declarada de interese turístico internacional. Pero ademais das procesións e mostras de imaxinería e efectos religiosos, este ano turistas e visitantes poden ocupar as horas mortas coñecendo polo miúdo a historia da cidade e os segredos que agochan os seus recunchos menos coñecidos. Todo grazas a unha iniciativa dos comerciantes da localidade que organizaron visitas guiadas pola zona histórica. A raíz, penso eu, non, da declaración de interés turístico internacional e o ser a primeira Semana Santa con este elemento, non, de toda a cornisa cantábrica, non só Galicia, pois hai moita xente do norte de España que se acerca, que se chega aquí e nos encantados, non? Porque queríamos conocer la Semana Santa de Viveiro, que dice que é moi bonita e queremos disfrutar de ella. A mí me está gustando mucho, muy interesante. Llevo 10 años en Viveiro y desconocía la historia completamente. Muy bien, muy interesante, muy interesante. Aínda que o tempo non está a acompañar, as visitas que se realizan en quendas de mañá e de tarde e de xeito gratuito conseguen atraer numerosos turistas e mesmo veciños de Viveiro que queren saber máis sobre a historia da súa cidade e dos persoeiros vencellados a ela como Nicomedes Pastor Díaz, o Mariscal Pardo de Cela ou o propio emperador Carlos V. Importante que se pode celebrar na iglesia tamén ten o seu mérito moi bueno, además é moi grande, unha iglesia moi grande, ten todas as partes para poder facer como ven a Verónica, como ven o San Juan, como ven a Virgen, como ven o Cristo. A chuvia impediu a saída ao exterior do Santo Encontro en Viveiro, pero o acto celebrouse igual. Trasladaron á igrexa de San Francisco e ali puideronse ver as imaxes articuladas, algunhas do século XV, que participan nesta representación. Este cambio de escenario fixo que houbese menos xente presenciando o paso, que é un dos que máis interese e devoción esperta. A hora prevista, pero a cuberto e baixo a atenta mirada de centos de fiéis que se congregaron na igrexa de San Francisco, celebrábase o Santo Encontro de Viveiro. A chuvia impediu que saíse á rúa, mal día para Antonio, que se estreaba como levador. Agora toco na banda naval de Viveiro, é o primeiro ano que levo un santo. Estás nervioso? Un pouco. É importante que se pode celebrar na iglesia tamén ten o seu mérito moi bueno, además é moi grande, unha iglesia moi grande, ten todas as partes para poder facer como ven a Verónica, como ven o San Juan, como ven a Virgen, como ven o Cristo, porque é moi grande, non? Pero claro, o espectáculo, a visión mellor para máis xente mellor é na plaza. O Santo Encontro naceu como unha representación teatral con fins didácticos.
atrae a numerosos turistas polo sistema articulado das súas imaxes que lle dan máis realismo e dinamismo a este acto. Porque es precioso ver a la Verónica como le limpia el rostro, como lo enseña. Muy bonito, muy bonito, nos ha gustado mucho, nos ha impresionado, no sabíamos que se movían las imágenes, muy bonitas. Sí, yo soy de Málaga y es bastante distinto a lo de allí. ¿Por qué? Porque aquí son articulados y es de otra manera. Pero é moito máis emocionante na calle, cando en realidad pues fan as caídas, ven pola calle abaixo, é máis, a ver, sendo o mismo, porque non deixa de ser un acto litúrxico, pero a min gustame moitísimo máis. Está haciendo demasiado de malo para las cosas bonitas que hay que ver y bueno, el tema de las profesiones, pues es una pena que se suspendan estando todo preparado. A chuvia está a ser a protagonista neste día grande da Semana Santa de Viveiro e todo fai prever que obrigará a suspender as procesións desta tarde. O Santo Encontro de Viveiro celebrouse dentro da igrexa de San Francisco por mor da chuvia. Os devotos viviron con paixón o momento en que as imaxes articuladas da Virxe e de Xesús escenifican a súa unión. De momento a chuvia está a marcar tamén esta xornada festiva en Viveiro. O Santo Encontro non puido sair á rúa, pero trasladouse esa celebración á igrexa de San Francisco. Noelia Casariego. Viveiro vive o día grande da súa Semana Santa pasado por auga, unha situación meteorolóxica que bota por terra moitos meses de traballo. Onte á tarde había que suspender as 3 procesións previstas e todo apunta a que esta tarde acontecerá o mesmo e que non sairán á rúa os pasos do Santo Enterro, da Paixón e dos Caladiños. O que si se celebraba esta mañá era o Santo Encontro, trasladábase esta representación á igrexa de San Francisco. O Santo Encontro é un dos actos que máis devoción desperta entre os viveirenses e máis interese entre os turistas. As súas imaxes, moitas do século XV e XVIII, son todas articuladas que lle aportan dinamismo, realismo e emotividade a esta representación. O Santo Encontro cumpría coa súa cita cos viveirenses, pero baixo o teito da igrexa de San Francisco. Un cambio de escenario que limitou a afluencia de público, pero non a vistosidade do acto que máis devoción desperta entre os veciños. Nel represéntanse as 3 caídas de Xesús camiño do Calvario e o seu encontro con María. É importante que se pode celebrar. A iglesia tamén ten o seu mérito moi bueno, además é moi grande, unha iglesia moi grande, ten todas as partes para poder facer como ven a Verónica, como ven o San Juan, como ven a Virgen, como ven o Cristo. O Santo Encontro de Viveiro é único pola singularidade das súas imaxes, todas articuladas que enchen de emotividade e realismo esta representación que nacía cunha función didáctica. Porque es precioso ver a la Verónica como le limpia el rostro, como lo enseña. Muy bonito, muy bonito, nos ha gustado mucho, nos ha impresionado, no sabíamos que se movían las imágenes, muy bonitas. Sí, yo soy de Málaga y es bastante distinto a lo de allí. ¿Por qué? Porque aquí son articulados y es de otra manera. Viveiro vive hoxe o día grande da súa Semana Santa, unha xornada marcada pola chuvia que pon en perigo a celebración das procesións da tarde. Pois foi precisamente a chuvia quen cancelou a maioría das procesións nesta tarde de Venres Santo. En Viveiro só se celebraron os actos litúrxicos no interior das igrexas, mesma estampa que en Ferrol, onde fiéis e cofrades tiveron que consolarse vendo os pasos no interior das capelas. Tampouco en Santiago saiu ningunha das 2 previstas para esta tarde. En toda Galicia arestora pendentes do ceo para decidir se sen ou non as da noite. Decepción en Viveiro pros veciños e milleiros de visitantes que esperaban, hoxe sí, poder ver saír as procesións do Venres Santo. Demetrio Morenza. Sí, a verdade é que moi boas noites. O tempo está complicado en moitas procesións de Semana Santa aquí en Galicia. A última, aquí en Viveiro. Este paso do Cristo xacente teria que ter saído ás 7:30 na procesión do Santo Enterro, acompañado por outros 3 pasos de San Xoán, da Magdalena e da Virxen da Saudade, pero a chuvia obrigou a ter que suspendela. Algo que tamén se podemos confirmar, que estábamos pendentes do que podría pasar nas próximas horas con esa procesión das 10 da noite da Paixón. Ben, xa lle podemos confirmar que tamén se acaba de suspender por mor desa chuvia. É moi pendente do que poida pasar ca procesión dos Caladiños, que se realiza a partir de medianoite e que percorre en silencio absoluto as rúas de Viveiro. Moi pendente do que poida pasar por culpa, como decíamos, do tempo. Algo que xa obrigou esta mesma mañá a trasladar a procesión do encontro ao interior da igrexa.